Programa ofrecido por Viña Almirante, Grupo Quintá, Instalaciones Toño e Granitos Santa Eulalia. O coidado esmerado dos nosos lendarios viñedos e as boas prácticas de viticultura aplicada fan posible o Pionero Matzerato, un albariño saboroso e sorprendente, de cor amarela intensa, con reflexos dourados. Viña Almirante, unha adega clásica con alma vanguardista. Pensas nun novo proxecto para a túa vivenda? Non o dubides, en Granitos Santa Eulalia temos a solución para casas e edificios. Revestimento de fachada, renovación de interiores e traballos de arte en peches e balaustradas. Todo con materiais de primeira calidade que aportan beleza e comodidade. En Granitos Santa Eulalia facemos en pedra o teu fogar. ¿Quiere reducir sus costes energéticos? ¿Ha sufrido una avería? ¿Quiere un estudio de su caso a medida para su vivienda, oficina, comercio o industria? Necesita una empresa seria. Mantenimiento y reparación, nueva instalación y modernización, fontanería, calefacción. Contacte con un buen profesional y con gran experiencia. 630 445 945. Instalaciones Toño SL. Dende Galicia e para os 4 continentes, Extrugasa, a empresa líder en fabricación e acabado de perfilería de aluminio. Extrugasa fabrica e comercializa para a construcción, arquitectura e automoción perfis de aluminio con certificados de calidade internacionais. Extrugasa, moi cerca de ti. Grupo Quintá. A pasada semana, o BNG e a CIGA mostrábanse preocupados ante o que eles consideran que é o desmantelamento do Servizo de Vixilancia Aduaneira de Galicia, tras suprimir o único helicóptero, o único servizo aéreo que participaba nas labores contra o narcotráfico na nosa comunidade. Para falar deste tema e doutros relacionados con narcotráfico, estamos esta noite con Fernando Alonso, xerente da Fundación Galega contra o Narcotráfico. Que tal? Boas noites. Hola, boas noites. Bueno, pois como estaba comentando, non, de que se está a falar pois de que se está desmantelando este servizo e máxime nunha zona na que pois padecimos moito durante uns anos. Sí, sen dúbida, é un tema que nos preocupa especialmente a todos os que de un xeito ou de outro traballamos na loita contra o narcotráfico e contra as drogodependencias. Sen dúbida que así. É un tema preocupante no que nos, estamos á espera de coñecer un pouco a versión, a valoración, as explicacións que nos poidan dar na Dirección Regional de Vixilancia Aduaneira, coa que temos pedida unha entrevista precisamente para unha reunión para facer una pregunta sobre por qué se está a estudar o traslado dun helicóptero cando xa estamos coñecendo ou xa tiñamos coñecido en anos anteriores distintos traslados de diversos medios, unha lancha de Vilagarcía en 2015, outros medios anteriores, este helicóptero que agora queren trasladar, aínda que din que parece ser que temporalmente, pero é verdade que xa foi cambiado por outro que estaba o anterior en mellores condicións. En definitiva, todo que sexa reducir, nós dende a Fundación contra o Narcotráfico témolo claro que todo que sexa reducir medios, dende logo non é o camiño, sino máis ben todo o contrario. E poderíamos pensar, non, que con esta reducción do servizo poderíamos pensar que o narcotráfico xa non é un problema nas costas galegas. Non sei se iso é moi acertado ou non. Non, ese é o peor erro que podemos cometer. É o que se traslada, non? O que pode ser así a priori. É o peor erro que podemos cometer precisamente é pensar que este é un problema do pasado, ni moitísimo menos. Aínda que nun tempo pasado as cousas fosen peor, porque non dicilo, claro que sí que hemos mellorado, precisamente para non perder as melloras e non voltar a tempos que ninguén de nós quere voltar a eses tempos, debemos mantener máxima firmeza, máxima intensidade e recortar medios non é firmeza e intensidade, senón todo o contrario, non? O narcotráfico se move
en moitas ocasións as entradas de droga por un principio de acción-reacción, é dicir, se temos máis presión policial, cando digo policial me refiro a todas as forzas de seguridade, Policía, Guardia Civil e Aduanas, se temos máis presión nas costas de Galicia, buscarán outros lugares para entrar, pero se disminuímos a presión, disminuímos os medios, a vixilancia, etc., pois voltarán aquí. Non é que xa se han marchado en ningún momento, porque desgraciadamente o tráfico sigue por Galicia, seguiu durante tempos, aínda que en mellor medida. O que estamos a ver de xeito paradóxico co que di vostede, con esa impresión de falsa complacencia porque parece un problema dun tempo pasado, o que estamos a asistir nos últimos 2 anos é un repunte precisamente das entradas de cocaína polas rías de Galicia. Digo cocaína porque é a principal sustancia, non? Por lo tanto, o problema, dende logo, non é do pasado, senón é do presente, e debemos aplicarnos con máxima firmeza. Polo que este mermamento do servizo podería supor que as costas galegas volverán a ser un punto débil para estas redes de narcotráfico. Sen dúbida, sen dúbida. Se nós trasladamos a mensaxe de que aquí non pasa nada e de que hai menos problema e por lo tanto, menos vixilancia, pois o efecto que conseguiremos será que haxa máis planeadoras nas rías, desgraciadamente. Nós temos a desgracia como de ser un pouco unha terra onde florecen vocacións de narcotráfico, o sabemos en Galicia en xeral, non? Entón, os narcotraficantes sempre que poden, se son galegos principalmente, sempre que poden volven aquí, tentando introducir a droga por Galicia. Por tanto, todo que sexa firmeza é necesario e todo que sexa reducir medios é o menos conveniente. Non sei se dende a Fundación manexan algún tipo de dato en canto ao narcotráfico, non, os movementos que pode haber polas costas, para que pois os espectadores en concreto se podan facer unha idea pois dos movementos que siga a haber, porque ao mellor xa non se fan como se facían antes, pero o feito de que non nos vexamos ou de que non haxa tanta repercusión non quere decir que non nos haxa, non? Que non sigan sendo unhas costas pois especialmente sensibles a estes movementos. Efectivamente, han cambiado os xeitos de introducir a droga, han cambiado as vías. É verdade que unha das cuestións que se apunta dende Vixilancia Aduaneira para o traslado suposto deste helicóptero é que precisamente o problema é máis grave no sur de España. Efectivamente, así é, porque teñen un problema gravísimo co tema do tráfico, neste caso, fundamentalmente de hachís e outras sustancias tamén. Pero, precisamente, se teñen un problema no sur, nós pensamos que a solución máis correcta será comprar outro helicóptero para o sur, pero non deixar a Galicia sen o seu, non? Repito que, en todo caso, estamos á espera de coñecer datos que nos poidan facilitar dende a Dirección Regional, coñecer esas explicacións necesarias para valorar o problema e as iniciativas que podamos tomar, porque isto nos preocupa a todos. Non debería ser unha cuestión tanto de por suposto, en absoluto política, senón unha preocupación de todos os galegos de tener aquí os mellores medios para loitar contra o narcotráfico. Entón, vostede podería estar de acordo coa proposición non de lei que presentou o BNG no Parlamento para pedir información acerca deste suposto desmantelamento, non, do Servizo de Vixilancia Aduaneira. Vostede tamén cree que é necesario e que non se debería... Sí, por suposto, totalmente. Para nós é unha cuestión que debe ser de acordo unánime de toda a sociedade galega, máis alá de iniciativas duns partidos ou doutros. Debe ser, isto é un interés común, é un interés de todos, e temos que, entre todos, que buscar que Galicia teña a máxima intensidade, a máxima dotación de medios para loitar contra un problema que, desgraciadamente, venimos sufrindo desde hace moitísimos anos aquí. Dende a Fundación Galega, vostedes teñen a sensación de que as administracións están facendo todo o que poden contra este problema do narcotráfico e do consumo de drogas con todas as ferramentas que teñen á súa disposición? Ou consideran que se podería facer algo máis? Se pode facer máis. Se pode facer máis. Hemos avanzado moitísimo en Galicia, especialmente en moitos aspectos, non? Pero temos moitísimas cousas que cambiar todavía. Temos que incidir en algúns aspectos. O rechazo social á actividade do narcotráfico é fundamental. Hai que cambiar algunhas leis. Desgraciadamente non é fácil cambiar as leis, pero é necesario, porque hai que evitar que o que está sucedendo, sucede dende os tempos da famosa Operación Nécora, ata hoxe, e de forma invariable, todos os grandes narcos cumplen condena, saen da cadea e volven outra vez a traficar, e incluso en outras ocasións son detidos
mentras estaban organizando un desembarco e estando de permiso penitenciario ou en liberdade condicional. Este tipo de cuestións deben cambiar máis pronto que tarde, porque é darlles demasiadas facilidades a organizacións de narcotráfico que o que se dedican é precisamente a encher as nosas rúas de droga, de veneno, e traer o que un tema que nos preocupa especialmente nestes tempos é a posible implantación de organizacións internacionais, de mafias internacionais en Galicia, para seguir traballando no eido do tráfico de drogas, non somente de cocaína. O ano pasado, por exemplo, poño un exemplo para ilustrar a gravedade do problema que temos sobre a mesa. O ano pasado se incautou en Galicia o maior alixo de heroína de toda Europa, 50 kilos. Non é moito comparado cos miles de kilos de cocaína, pero en caso de heroína é moito. Tanto é así que é o maior alixo de Europa. Bueno, en Galicia non é casual. En outros anos ha habido tamén incautacións de alixos importantes de heroína. E son mafias albano-kosovares de Europa del Este que se están establecendo ou tentando de establecer, de poñer a Galicia na ruta do tráfico, neste caso de heroína, a nivel internacional. Iso debería preocuparnos e debería facernos pensar que hai que usar máis medios para todas as forzas de seguridade, non? Moi ben, pois vamos a continuar falando do narcotráfico, pero neste caso dos bens incautados aos narcotraficantes ou ás organizacións, non, que van salir a poxa pública. Gustaríame que me falara un pouco desas poxas, de si calquera cidadán podería acceder a ese sistema, e bueno, sempre queda pois o mellor ese halo de que comprar algo que pertenceu a unha persoa que pertenceu a este tipo de organizacións pois pode acarrexar algo negativo, non sei moi ben. Non acarresa nada negativo, o que é evidente que é certo que dende o principio existe, por que non dicirlo, un certo medo, certo temor a pusar por propiedades que son de narcotraficantes. Sobre todo este temor se dá cando a xente, os que viven no entorno máis próximo da propiedade e do narcotraficante. Pero debería ser co tempo, este tipo de procedimentos de subastas está empezando a normalizarse, debería ser co tempo absolutamente normal. Dentro duns anos encontrarnos con que é absolutamente rutinaria a saída de bens á subasta que voltan a mans honradas, por iso é tan importante, por moitas razóns, non? Porque voltan a mans honradas despois de estar en propiedade de vendedores de veneno, que son os narcotraficantes, os grandes narcotraficantes. Dicimos, voltan a mans honradas, conseguimos, dende o Estado, e por tanto para todos, un ingreso importante de diñeiro precisamente para a loita contra a droga, e ademais ten un componente de exemplaridade moi positivo, porque se demostra, se evidencia que o narcotraficante non somente se é condenado ou se incauta a droga, senón que, ademais, despois do tempo de condena, resulta que, ademais, se lle incauta o patrimonio, non pode voltar a disfrutar, que era un dos problemas, ou é un dos problemas todavía, que nos atopamos, non pode voltar a disfrutar de esas fortunas que han obtido traficando con drogas. Por iso é tan importante este tipo de subastas e de ventas. Porque estes días tamén estábamos vendo moitos titulares de que o narcotraficante Laureano Ubiña pois remataba a súa condena, pero tamén é certo que agora é noticia de que se vai a subastar unha das súas vivendas, non? A vivenda de Alaxe. Non sei, como falamos en moitas ocasións de que eran bens non mobles e agora sí que xa empezamos a falar de inmobles, estamos a falar tamén de un importe superior, non é o mesmo mercar un coche ou outro tipo de ben e unha casa, non? Sí, evidentemente, que é tremendamente positivo, tanto cos bens mobles como cos inmobles. Os inmobles tardan máis tempo porque a legislación non é tan favorable á venda anticipada, a impide directamente, e o problema é que, bueno, estamos a ver, por exemplo, nestes días están saindo noticias de algunhas das propiedades, un estado de chalés no interior, en estado casi ruinoso, non? De desperfectos que tiñan, de destrozos, etc. Debería agilizarse moito máis o proceso. En o caso da finca de Alaxe, por exemplo, dende a Fundación contra o Narcotráfico, cando fixemos,
fai moitos anos, desgraciadamente neste caso, porque fíxese todo o tempo que leva, cando fixemos alá polo, penso que en torno ao 2000 aproximadamente, ao que foi a Plataforma Galega contra o Narcotráfico, xa fixo denuncia desa finca, da finca de Alaxe, da mansión que se estaba a construir aí o narcotraficante Laureano Ubiña. Dende ese tempo ata hoxe, sigue sin voltar a mans honradas, que decíamos, non? E por iso é tan importante que poidese rematar con éxito. Non é fácil, é outro exemplo de que bueno, pues hai moitísimo camino por facer, porque ten unha serie de trabas legais que non sei se permitirán que se venda todavía, xa se fixo un intento fai 2 anos, bueno, esperamos que a maior parte das propiedades se vendan e teñan ese final que todos queremos, e para as que non se poidan vender por distintas razóns, pois que se estude a posibilidade de cesión para uso social ou que sexa, non? O último, dende logo, que pode ser o que debemos evitar é que volte ás mans dos narcos ou do seu entorno, familiares, testaferros, etc. Calquer cidadán pode participar neste tipo de poxas? Pode participar calquer cidadán con determinados requisitos e normas, como en calquer outro procedimento. E, de feito, unha das cuestións que axudan a que se vendan máis e con máis normalidade é cando participan cidadáns, empresas, etc., de fora de Galicia tamén, porque non somente pode comprar, pode estar interesado un vecino dun narcotraficante ou unha persoa, un concidadán dun narco en unha propiedade, por suposto que sí, aunque pode ter ese pequeno freno, ese dicir, bueno, pues, ese pequeno temor. Dicimos que pode participar esa persoa, pero tamén pode participar un señor dende Málaga, ou dende Cuenca, ou dende Barcelona, para facer unha compra, o mellor con fines de inversión, etc., onde xa non hai ese temor de comprar a propiedade dun narco, non? Iso nós, por exemplo, estamos vendo co servizo de xestión de bens decomisados que vende, neste caso, vehículos, bens mobles, estamos vendo que moita xente interesada, porque se realiza a través de internet, subastas abertas, públicas, transparentes, pusas absolutamente abertas a todo o mundo, e moita xente compra, pois o mellor un señor de Madrid está comprando un vehículo, e o mellor un señor de Madrid pode comprarse, polo mesmo razonamento, polo mesmo procedimento, un inmoble en Galicia, non? Ese é o camiño que hai que seguir, non? Tratar de potencialo no posible. Estábamos falando tamén dese temor por obter ese tipo de bens dos narcotraficantes procedentes do narcotráfico, pero tamén temos que falar do crecente interés que está despertando nos últimos tempos, pois, tanto en soporte audiovisual como en formato literario, pois o tema do narcotráfico, a súa historia, a propia Operación Nécora que falábamos hai un momento. Tamén coñecíamos que canles nacionais de televisión van a rodar na zona da Arousa durante varios meses. Non sei ata que punto eso pode ser negativo, non? Para a poboación ou incluso para os rapaces máis mozos que poidan ver neste tema pois algo, non sei moi ben. Hai que ter cuidado co tema, hai que ter moito cuidado. O papel, por exemplo, dos medios de comunicación na loita contra o narcotráfico é fundamental, é importantísimo, porque son informadores e tamén creadores de opinión. É fundamental que nestes casos as series que todo ese tipo de películas, etc., e libros que se escriban, etc., iso é positivo sempre, porque o narcotráfico e o narcotraficante viven do silencio, de mirar para outro lado, de non querer citar o problema, etc., non? Entón, desde ese punto de vista é moi positivo que se fale, pero hai que facelo co debido criterio e non equivocar a xente, non equivocar os máis xóvenes que poden pensar que o narcotraficante é unha especie de héroe da televisión. E non é un héroe da televisión, é un miserable que vende drogas e que vende veneno a xente que se morre por consumir drogas e familias que destrozan, que quedan destrozadas pola droga. Entón, este tipo de series benvidas sexan se o que ponen de manifesto é esa condición do narcotraficante. Cree vostede que este crecente interese podería transformarse nunha moda que faga pois máis tolerante este tema, o sea, que sea contra o narcotráfico, non? A postura. Nós pensamos que non. Aquí en Galicia, en España en xeral, pero en Galicia en particular, temos moitísimo camiño avanzado dende fai moito tempo, non? De rexeitamento social, o narcotráfico, aínda que queda moito, como dicíamos, por facer, pero hai moitísimo camiño feito, non? Aquí sería impensable
por exemplo, estas noticias que estamos escoitando en outras partes, desgraciadamente, que teñen un problema no sur de España, onde se fan desembarcos de droga nas playas, mentras a xente toma plácidamente a caña de cerveza ou vermú, o pincho o aperitivo, está vendo como están traficando, levando os fardos de hachís pola area, dende a orilla para o camión. Eso é unha barbaridade enorme. Esa foto, aquí en Galicia, dende fai 30 anos xa non é posible, afortunadamente, non? E aí debemos seguir, e debemos insistir. Ese é o camiño que temos para vencer o narcotráfico. Por iso, calquer banalidade, calquer visión banal e non con a debida preocupación do problema nos pode traer efectivamente unha imaxe distorsionada e que non sería bo para ninguén, non? Nos esperamos que iso non suceda, porque unha das cousas que sempre falamos da Fundación contra o Narcotráfico, aparte deste tipo de cuestións que estamos a comentar, é a necesidade de incidir en educación, en prevención, etc., que a noso xuicio non se está incidiendo todo o que se debería, non? Para desmontar esas imaxes, precisamente, de que poida haber calquer tipo de complacencia con esta actividade criminal. E xa centrándonos na propia Fundación, de que maneira traballan dende ali para loitar, non, en contra desta lacra? Bueno, nós desde a Fundación traballamos en dous frentes, non? Principalmente, que son dous dos principais problemas e parte da solución tamén do problema das drogas, que, por unha parte, accións de prevención, fomento de hábitos saudables, de prevención do consumo de drogas. Hai que traballar, estamos absolutamente convencidos en educación dende o principio, non somente na escola, tamén na casa. Porque ás veces sempre dicimos, non, hai que facer prevención, hai que facer prevención no cole. Moi ben, hai que facela no cole, pero logo en casa tamén hai que facer os deberes, non? Por parte dos pais, e do entorno, a nivel social, etc. Dicimos, traballamos nese frente, e no outro que conseguir melloras concretas e palpables na loita contra o narcotráfico. Pois melloras de orden legal, cambios legais, cambios normativos, determinadas operativas, etc. Nos temos, por exemplo, dentro de pouco, que podo anuncialo, sí, o 5 de xuño vai haber na Academia Galega de Seguridade, na Estrada, un foro profesional con altos representantes de policía, forzas de seguridade, xudicatura, fiscalía, para falar precisamente de que podemos facer mellor para ser máis eficaces na loita antidroga. Se falará de dar medios ás forzas de seguridade, aduanas, por suposto, a Guardia Civil, a Policía. Se falará de cambiar o mellor, ou de a posibilidade, ao menos nós imos a plantearlo sobre a mesa, posibilidades de facer cambios legais que permitan que a Policía poida facer mellor o seu traballo. Por exemplo, hoxe en día, en contra do que poderíamos pensar, pincharlle un teléfono a un narcotraficante é dificilísimo, porque legalmente está tremendamente trabado por temas de lei de protección de datos, etc. É moi difícil. Entón, eso é un problema, porque, ao fin e ao cabo, moitas das investigacións se sustentan en escoitas telefónicas, etc. Tamén é un bello problema do que non deixamos de escoitar, de falar, pois, desde os tempos da NECO, a famosa, non? Continuamente hai condenas que se anulan, ou xuizos que directamente non se celebran porque se anulan as escoitas, non? Eso, como dicíamos antes, é dar demasiadas facilidades a quenes menos o merecen, non? Entón, legalmente temos que facer os cambios necesarios. Eso é un dos frontes principais de traballo da Fundación, non? E logo, por suposto, a xestión dos patrimonios que estamos a conseguir xestionar, dos bens mobles, decimos vehículos, etc., que se incautan aos narcotraficantes en Galicia e que a través do Servizo de Xestión de Bens Decomisados consiguen venderse antes de que haxa sentencia, para redundar nos beneficios que falábamos antes, non? Incremento de ingresos para o Estado, exemplaridade
que no terreo que nos movemos, que o de proximidade, o a pé de rúa, é fundamental que a xente vexa que se hoxe detenen un narcotraficante, pasado mañán xa non volve a pasearse no todoterreno ou no vehículo de luxo que tiña, porque xa se lle incauta, xa se lle vende. Eso é fundamental. Moi ben, pois, don Fernando Alonso, chegamos ao fin deste espazo. Non queremos facelo sen darlle as gracias por acudir a este pleno aberto. E a vostedes, espectadores, recordarlles que pa semana que ven, máis e mellor. Vémonos o martes. Programa ofrecido por Viña Almirante, Grupo Quintá, Instalaciones Toño e Granitos Santa Eulalia. Viña Almirante amósalles os seus viños. Pionero Mundi 100% albariño. Pionero Macherato, macerado en frío. Vicius, crimacerado e fermentado en barrica. Pensas nun novo proxecto para a túa vivenda? Non o dubides, en Granitos Santa Eulalia temos a solución para casas e edificios. Revestimento de fachada, renovación de interiores e traballos de arte en peches e balaustradas. Todo con materiais de primeira calidade que aportan beleza e comodidade. En Granitos Santa Eulalia facemos en pedra o teu fogar. ¿Quiere reducir sus costes energéticos? ¿Ha sufrido una avería? ¿Quiere un estudio de su caso a medida para su vivienda, oficina, comercio o industria? Necesita una empresa seria. Mantenimiento y reparación, nueva instalación y modernización, fontanería, calefacción. Contacte con un buen profesional y con gran experiencia. 630 445 945. Instalaciones Toño SL. Dende Galicia e para os 4 continentes, Extrugasa, a empresa líder en fabricación e acabado de perfilería de aluminio. Extrugasa fabrica e comercializa para a construcción, arquitectura e automoción perfis de aluminio con certificados de calidade internacionais. Extrugasa, moi cerca de ti. Grupo Quintá.